Galiza ten unha gran historia, unha historia milenaria, cunha grande relación con todos os povos do mundo, e Catoira é un centro desa historia. E apostar por seguir investigando, por adicar recursos, non? A recuperar a nosa historia e o noso patrimonio, me parece que certamente hai que poñelo moi en valor. Que haxa pezas orixinais que a xente poida, non? E visibilizar e cousas que estiveron centos, non? Miles de anos, non? Que formaron parte do noso patrimonio, e polo tanto eu creo que iso ten un valor inmenso. Trataremos de aínda facer algunha cousa máis, como é a reestruturación desta parte, donde vamos a meter achazos que se encontraron nas Torres da Oeste ou no río Ulla, como son as lucernas, como son as ánforas que apareceron no propio río Ulla.